Hai pouco menos dun ano estábamos aquí, neste mesmo sitio, co nacemento dunha idea que era a Urban Trail Night, que era un concepto distinto e que nos atrevemos a decir que era unha proba única. O feito que estemos este ano outra vez aquí quere decir que as cousas percorreron ben, de que estamos satisfeitos, contentos dende a organización de como sucedeu todo. Destacar que este ano pois xa temos ahora mismo un 20-25% a maiores de participación. Este ano abrimos unha plataforma en Portugal de inscripción e, bueno, se está notando que hai prácticamente xa un centenar de portugueses anotados. Ese era un dos obxectivos, quizáis dos problemas que tiñamos, pois, para atraer o público portugués, non? Sairás a proba ás 8 da tarde hora española, 7 portuguesa. Serán 8 quilómetros exactos na zona portuguesa, en Valença, e 6 en Prova Tui. Que assenta, como já referiram os meus antecessores, uma prova urbana, que, por ser urbana e termos aqui dois cascos históricos bastante importantes, e ser noturna, tem algo diferente de todas as outras e por isso julgo que é uma prova com uma dinâmica ou um entorno bastante importante para as duas cidades e dentro do calendário desportivo da Eurocidade, como eu referi, é extremamente gratificante e julgo que quer a parte comercial e o entorno do património só tem a ganhar. Da mans do deporte realzase o espírito que representa a Eurocidade. A través do deporte vólvese simbolizar a unión que esta Eurocidade representa, compartindo a unión de dúas culturas de dous países que participan nunha mesma proba. Ao mesmo tempo que todos sabemos que Tui conta cun gran elenco de clubes deportivos, en concreto en torno aos 49 clubes que practican múltiples disciplinas deportivas. Pero desde esta organización, ca celebración da Urban Trail Night, conseguiron facer algo que en calquer ámbito da nosa vida, cando alguén quere destacar, ten que facer algo diferente. E acaban de conseguir. Se enorgullece de que esta prueba se asiente en lo que es el Baixo Miño y el Alto Miño portugués, y desde luego el mérito de su organización, tanto de Justi como de Serafín, pues creemos que es muy elevado, porque sabemos las complicaciones de todo este tipo de eventos, y al mismo tiempo agradecer la sensibilidad por parte de la Cámara de Valença como del Ayuntamiento de Tui en apoyar siempre este tipo de actividades que creemos que son muy buenas para tanto la Eurocidad como el resto de Galicia y norte de Portugal, que entre todos trataremos de que realmente, pues, se transmita la importancia de esta prueba, sobre todo por lo diferente que resulta y lo espectacular que En esta realmente ocasión, vamos a aprovechar además el evento y la concurrencia de inscritos en la carrera para venir a recoger los dorsales aquí, para ofrecer pruebas dinámicas de nuestros vehículos con Toyota híbridos. Entonces animamos a todo el mundo, y es algo que nos gustaría reseñar sobre todo, que vengan a probar los vehículos híbridos que vamos a exponer aquí. Una vez que ya vienen aquí, además de compras, hay alguna cosa más interesante que es esta. Y así, bueno, pues hacerse un experto en lo que es esta tecnología. Gustaríame resaltar e parabenizar moi especialmente aos organizadores pola parte de innovación, como dixo o concelleiro de Deportes, que ten a proba, non? Eso é moi importante, digamos, no non facer o mesmo que os demais, sino ser capaces de facer algo distinto, eso é fundamental para destacar e para atraer, e eles, pois, nun ámbito como deportivo, pois, estano conseguindo. E aínda quixera parabenizalos moito máis pola súa capacidade para atraer patrocinio internacional das nosas dúas cidades e do conxunto que representan de Eurocidade, achéganos un atractivo que moitos quixeran para sí, para calquer tipo de evento, e desde logo para este tipo de eventos que transcurren simultaneamente nas dúas cidades, pois, moito máis, non?